estamos aquí na reserva. Outro traballo que se fai aquí é ter os animais, digamos, co DNI. Identificados. Con un chip toda a súa historia, onde naceron... Iso como se pon? Así con chip? Iso é máis de cerca. Entón agora temos que... Ten que vir un veterinario. Sí, o Sí, veterinario pero está non. a punto de chegar, pero podemos ir intentando collelos aí. Temos que coller un emú. E que como se colle? ¿A qué vienes? Shh. No, no, con disimulo, aquí. Mira una propiedad privada. O Euribor, está aquí. Non valgo para coller por detrás.